rurais ou naqueles barrios onde non temos asociación de comerciantes. En este caso, nesta población, nesta vila, temos unha asociación de comerciantes e eu quero agradecerlle tamén o seu traballo incansable. Falábamos anteriormente da dificultad que está a atravesar o comercio local, especialmente por ese gran competidor que é a venta en línea, a venta por internet, que, ollo, debe ser un aliado dos comercios locais, é dicir, temos que digitalizarnos, utilizar esas ferramentas digitais para chegarnos á poboación local, pero nunca eu creo que debemos ir a por ese comercio totalmente en línea, porque sería o fin daquilo que nos dá vida ás nosas rúas, das nosas vilas e das nosas cidades. De eso se trata un dos eixes estratégicos do Plan Estratégico de Comercio que elaborábamos co sector neste mesmo ano, fruto un fondo debate dende os finais do ano 2024, é dicir, a necesidade de mellorar a competitividade do comercio. E para iso as líneas de axudas que vamos a presentar no Consello da Xunta xa resoltas, mobilizando preto de 4 millóns de euros nos próximos días. Tamén, outro dos eixes importantes, a necesidade da cooperación interinstitucional. E aquí agradecer a colaboración dos concellos, a colaboración das asociacións e todos xuntos, todas as empresarios, pequenos autónomos que abrides as vosas persianas a diario. É necesario que traballemos todos xuntos para defender este comercio local que nos dá esas experiencias de compra que nos permite, como digo, dar vida ás nosas